Terceiro día de folga dos estudantes contra os recortes en educación e contra a LOMCE en toda España. En Chantada, o parón foi seguido por alumnos do Instituto Baldo Asma e do Centro Lama das Quendas, onde impulsaron actos de protestas secundados fundamentalmente polos rapaces de segundo e terceiro da ESO fronte ás portas do instituto. Mentres, os compañeiros permaneceron noutras zonas do instituto e outros decidiron acudir ás aulas. O alumnado coreou distintas consignas a prol da retirada da nova lei educativa, contra os recortes e contra o ministro Wert. Pois estamos a manifestarnos polo motivo da LOMCE e dos recortes para os estudiantes. Onte fixemos unha recollida de firmas que os de segundo foron polo pueblo. Recolleron firmas, recolleron máis de 400. Hoxe decidimos facer a manifestación porque é o terceiro día. Que sabedes desta reforma educativa, en que credes que vos vai a perxudicar? Pois, por exemplo, nas reválidas de cuarto de ESO, que nos fan un examen e xugámonos todo o que estudiamos en 4 anos. Non vos parece un método xusto? Non. De avaliarvos? Non. E contanos que che parece pois o seguimento que está a ter esta protesta, se crees que estades os rapaces suficientes, que habería que protestar de outra maneira, máis apoio, como o ves? Sí, podía haber un pouco máis de apoio, pero bueno. Por que decidiches unirte á folga e a esta protesta? En principio pola reválida, non, porque estamos 4 anos estudando, pois traballando moitísimo para sacar boas notas e despois xogalo todo nun só día, nun só exame, pois non me parece o máis xusto posible. Ademais, clases de 30 alumnos, pois non ten moita lógica, porque así aprendemos peor, porque os profesores ademais non poden atender a tantos rapaces, non poden. Credes que estas protestas que estades a facer ao longo de todo o país poden servir para que se faga algo de caso dende o goberno central? Home, sí, poderían servir porque son moitas e están diarios medios de comunicación mostrando en diferentes lugares as manifestacións que está a haber, entón penso que tería que haber algunha reforma ou así. Temos todos dereito a unha educación gratuita, cosa que con esta reforma non se está facendo. Estánnos quitando dos nosos dereitos e dos deberes que temos todos de ter unha educación. E os cambios de momento non se aplicaron neste curso a vos, neste caso non vos afectan polo momento, pero sí para o vindeiro. Sí, claro, nós estamos aquí para intentar que cada vez se faga todo mellor e que para o ano non teñamos estas consecuencias. Non hai pan para tanto chorizo!